Que tal, como estades? O pasado 27 de xaneiro a cidade de Ferrol rendiu homenaxe a Amada García, executada no ano 1938 por pertencer ao Partido Comunista. Amada foi condenada a morte con 28 anos cando estaba embarazada do seu fillo Gabriel e aos 88 días de dar a luz fusilárona no castelo de San Filipe. A historia de Amada é idéntica á das arredor de 5.651 persoas que se calcula foron paseadas ou fusiladas en Galicia durante a Guerra Civil, 776 na comarca de Ferrolterra. 904 se calculamos a cifra de víctimas durante os 40 anos de ditadura. Vítimas con nomes e apelidos como o primeiro alcalde republicano da vila, Xaime Quintanilla, ou o presidente da Deputación da Coruña, José López Bouza, ou o cuñado deste, Manuel Mendiguchía. Nos próximos minutos recrearemos as súas historias e tamén a de Juan Barcia, que se salvou de milagre cando estaba xa no pelotón de fusilamento. Eu teño o recordo de que prenderon a papá e levaron ao castillo de San Felipe. E cando estaban todos no paredón a matalos, chegou ese sargento e dixo: os dous que encontrei eu que den un paso adiante. Era meu pai e o compañeiro que andaba del escapado. E sacounos dali. E librouse. O 25 de agosto levan a meu avó ao antigo cementerio de Canido en Ferrol e ali o asesinan xunto a outras 17 persoas máis. 5 días despois, o 30 de agosto, fan o mismo con José López Bouza e tamén o levan ao antigo cementerio de Canido con outros 17 persoas máis tamén fusiladas. Quedan viudas, cada unha con 6 fillos, pero viuda dun cojo. Primeiro foi detido na casa, despois o liberaron e ao cabo duns días o volveron a arrestar, o mandaron o barco ali atracado en Ferrol, el Plus Ultra, e, bueno, pois sin previo aviso, o día 17 de agosto sacaron a él e a 14 compañeros que estaban ali no Plus Ultra e os fusilaron. A comarca de Ferrol, entre agosto e decembro de 1936, hai cerca de 580 víctimas, ¿no? Casi o 65% son víctimas de paseos. Hoxe, na ferida aberta no 36, a represión na comarca de Ferrolterra. Pero ademais na nosa portada queremos repasar algúns dos asuntos que marcaron o debate político estes días. O Concello de Redondela declara persoa non grata ao deputado do PP que cuestionou no Parlamento que se tiveran rexistrado mortes na illa de San Simón. A moción saiu adiante cos votos a favor do PSDG do Bloque e da Agrupación de Lectores de Redondela nun pleno marcado pola ausencia do Partido Popular. Os defensores da moción acusan o PP de branquear o franquismo. Cuestionar a realidade de San Simón é un insulto ás víctimas e ás súas familias. É un atentado contra a memoria histórica. Non houbo malas interpretacións, o que houbo foi por parte do señor Ferro un intento nocento, repito, nocento de branquesar a ditadura de Franco, en particular os crímenes perpetrados na illa de San Simón. Si non se leva ás escolas, si nos currículos non se contempla o que foi a Guerra Civil e a represión posterior, o descoñecemento e a desmemoria fai mella. A Xunta solicitará ao Goberno que lle transfira a titularidade da illa de San Simón dentro de 2 anos. O Conselleiro de Cultura confirma que continuarán organizando actividades culturais e de ocio neste enclave, polo que pasan cada ano unhas 30.000 persoas. A oposición acusa ao Goberno galego de desmemoria e de converter San Simón nun parque de atraccións. Non foi un feito illado, froito do descoido dun deputado, senón que forma parte do negacionismo que dende hai moitos anos mantén o Partido Popular coa historia da illa de San Simón. Vostedes teñen un problema de desmemoria e teñen un problema de falta de respecto ás víctimas e ás súas familias, as que ofenden e aldraxan coas súas declaracións e, sobre todo, as que ofenden e aldraxan coas súas actuacións, señor conselleiro, convertendo a Illa da Memoria, a Illa de San Simón, nun parque de atraccións onde se fai de todo menos memoria histórica.
lles garantizo que a Xunta de Galicia vai seguir impulsando o desenvolvemento destas actividades culturais de recoñecemento, deportivas e educativas nas illas de San Simón e na illa de Santo Antón. O Pleno do Concello de Cariño acorda retirar do Rueiro o nome da avenida Manuel Fraga. Foi despois de que a corporación apoiara unha moción do BNG que levantou ampolas no seo do propio Partido Popular, xa que os seus concelleiros en Cariño abstivéronse na votación. O balbordo foi tal que a alcaldesa popular Ana María López acabou pedindo perdón polo erro cometido, dixo, no Pleno Municipal. En el Partido Popular de Cariño queremos pedir perdón por el error cometido. Somos plenamente conscientes de la figura trascendental que don Manuel Fraga supone para la historia de nuestro partido, para el pasado y el presente actual de Galicia y para la política en general, como uno de los padres fundadores de la Constitución. O secretario xeral do PSDG, Xosé Ramón Gómez Besteiro, carga contra o discurso negacionista do PP. Insta a Xunta a mobilizar fondos para cumprir coa Lei de Memoria Democrática. O Goberno galego do Partido Popular leva 15 anos de desmemoria sen poñer unha partida orzamentaria para exhumacións, investigacións e recoñecemento das víctimas do franquismo. E o que lle pido é menos excusas e máis recursos para cumprir coa Lei de Memoria Democrática. O Parlamento rexeita cos votos do PP e a abstención do PSDG a proposta do Bloque de declarar a Castelao primeiro presidente de Galicia. Os populares non apoiaron a iniciativa do Bloque porque, segundo din, o intelectual de Rianxo nunca foi elixido democráticamente. Segundo o popular Alberto Pazos, o primeiro presidente de Galicia foi un galeguista íntegro e exemplar chamado Xerardo Fernández Albor. Pero ademais hoxe queremos traer a portada un documento excepcional. Amigos, apenas separado de vosotros por un tabique, no estoy presente. Pero creo que os oigo. Trátase do único documento sonoro que se conserva de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Foi grabado en Bos Aires no ano 1941 co gallo da estrea dos vellos non deben de enamorarse. O Consello da Cultura Galega recuperouno coincidindo co 75 aniversario do pasamento do intelectual artista de Rianxo. Con el arrancamos o segundo capítulo da Ferida Aberta no 36. O protagonista da nosa primeira historia chámase Juan Barcia. Este traballador de Bazán de 30 anos, natural de Narón e pai de 15 fillos, foi detido nos primeiros días da guerra por ser membro da UGT. Juan foi encarcerado primeiro no castelo de San Filipe e despois foi trasladado a Pamplona, a unha durísima prisión excavada na montaña e repleta de humidade xa que as celas eran soterráneas. Aínda que o condenaran a cadea perpetua, finalmente cumpriu 3 anos e 2 meses de prisión. Segundo a súa filla Dolores, librou por pouco de ser fusilado. Hoxe, 89 anos despois, Dolores bota a vista atrás e relata emocionada o impacto que a guerra causou na súa familia. Papá traballaba na Bazán. A hora que iban eles non había tranvía. E había unha pendiente moi grande que lle chamaban o Alto do Castaño, que para que non patinara o tranvía había que botarle area nos raíles. Era moi pendiente e baixáronse. Iban 4 ou 5. E falaron de que habían posto unha bandeira roxa non sei onde. E un que iba ali collérono e lle pegaron. E dixo, non conozco máis que a Juan Barcia. E a papá prenderon ali. Puxeron como que o prenderan porque era do UGT. E non é verdad. Eu teño o recordo de que prenderon a papá e levaron ao castillo de San Felipe. Mamá iba todos os días a Ferrol, a pé. A Ferrol a falar con xente conocida para que o quitaran. E despois volvía a pé, viña polo medio dos montes e veu brillar o gorro dos guardias civiles.
Estuvo escondida no monte. A mellor chegaba ás 2 ou ás 3 da mañá a casa. Pero así moitos días. E mamá luchou moito e falou con moita xente, pero nada. E despois chamaron a mamá de noite e mandaron para unha cárcel que estaban non sei cantos metros baixo terra. E bebían agua do sudor que baixaba dos váteres. Mamá tiña un conocido aquí que tiña un chalé enorme. E ise baixaba mantas a meu pai. E unha noite abreuselles a porta da cárcel. Escaparon moitos, entre eles meu pai. Estuveron escondidos, incluso chegaron a esconderse nun río, agarrados arriba, nuns paus que lles pasaba agua pola espalda. Despois encontrounos un sargento. Entonces, cando escolleu, dixo, mira, de onde sodes? E dixo, somos de Ferrol. E dixo, pois eu tamén son de Ferrol. Falarían en castellano, porque daquela non se podía falar gallego. E dixo, vide comigo. E cando estaban todos no paredón a matalos, chegou ese sargento e dixo, os dous que encontrei eu que den un paso adiante. Era meu pai e o compañeiro que andaba del escapado. E sacounos dali. E librouse. Non volveu a prisión. Depois de meu pai empezou a poñerse enfermo. E desde eso pasamos muchas miserias, ¿sabes? Y a mi madre nunca la vi llorar, nunca. Y tenía mucho por qué llorar. Solo el día que murió mi padre. No son rencorosa, no me enfado con nadie. ¿Sabes qué pasa? Que lle dou máis valor ás cousas. E agora sempre valoro mucho lo que tengo. O castelo de San Filipe, a Escollera ou o Plus Ultra chegaron a estar repletos de presos nos primeiros meses de guerra. Chegaron a contabilizarse arredor de 800. Moitos acabaron paseados ou fusilados tras seren sometidos nalgúns casos a consellos de guerra. Na prisión da Escollera transcurrían os días sen suceder nada reseñable, ata que chegou por fin o esperado. Comenzaron levando a varios detidos a declarar, someténdoos a fortes malleiras que realizaban na piscina da Escola de Máquinas en un local de Falanxe. Algúns regresaban ás celas da morte a seguir sufrindo, a esperar ser nomeado nunha das terribles listas que todos os días de madrugada lían para facer unha saca. Sabíamos que os que fusilaban ían para unhas foxas comuns que había todo o longo do cemiterio de Canido. Naquelas noites na Escollera, ninguén dormía mentres non chegaban coas famosas listas. Pero pola miña parte, cheguei a non soportar esa continua tensión e quedaba dormido no chan nunha colchoneta e o espertar e non ver os que descansaban ao meu lado, enterábame de que os levaran de mañanciña. Este que acaban de escoitar é un pequeno fragmento do relato escrito por un preso encarcerado en Ferrol nos primeiros días da guerra. Aparece recollido no libro Ferrol 1936, Golpe de Estado e Represión, do historiador Xosé Manuel Suárez. Profesor, benvido. Bos días.
A guerra comezou o 18 de xullo, pero o alzamento aquí a Galicia chegou uns días despois. Aínda que non houbo fronte de guerra, como vostede explica nos seus estudos, os sublevados comezaron pola Coruña e Ferrol, non? Efectivamente, foi a partir do luns 20 de xullo. Galicia é a última rexión militar en España en sumarse á sublevación militar contra o goberno da Segunda República, que estaba casualmente presidido polo coruñés Casares Quiroga. Os primeiros movimentos da rebelión suceden en Vigo, na Porta do Sol, ao mediodía. Hai 14 mortos nesa declaración do estado de guerra. Na Coruña é sobre as 2 da tarde, a declaración é na Praza María Pita. En Ferrol comeza a sublevación ás 3 da tarde. Dura 2 ou 3 días e hai máis de 30 mortos. Tamén na Coruña, na cidade de Coruña, nestes días hai máis ou menos esa cantidade de falecidos por disparos. Tardaron pouco en caer as cidades galegas, non? Sí, claro, é fácil de explicarlo. Os golpistas xa tiñan previsto un plan que era facer confiar as autoridades civis, as autoridades republicanas, de que iban a manterse ao marxe, en certa forma, ou que só estarían preocupados por manter a orde. É unha trampa, o que pretenden é proclamar o estado de guerra, pero convencen as autoridades civis de que non entreguen armas ao povo. Esa é a condición que les poñen para non sair dos cuarteles. Entón, esa é a trampa. As autoridades republicanas non arman ao povo, polo tanto, foi fácil que caera a Galicia, porque os golpistas eran os que tiñan as armas. A represión foi durísima en Galicia como noutros territorios, polo que se desprende dos seus traballos, e case o 70% dos asasinatos concentráronse no verán e no outono do 36. Sí, efectivamente. O que é a comarca de Ferrol, só en 1936, entre agosto e decembro de 1936, hai cerca de 580 víctimas, non? Casi o 65% son víctimas de paseos. Os consellos de guerra empezan a funcionar con máis lentitude e son as sacas das cadeas e dos propios domicilios dos republicanos os que producen máis mortes. Claro, porque unha cousa son os paseos, outras as execucións. Podemos explicar a diferenza? Sí, claro, as execucións é un produto de consellos de guerra que, coa declaración de estado de guerra, a xurisdicción militar impónse a civil e permite aos tribunais militares xulgar delitos como propagar noticias falsas, e para isto bastaba, por exemplo, estar acusado de escoitar unha emisora republicana nunha radio, ou de ter armas. Eso supoñía poder ser inmediatamente fusilado, ¿no? Aunque fora un arma inservible ou sin munición. Outro aspecto son os paseos. Os paseos son asesinatos que sucedían normalmente de noite, e os encargados eran as propias autoridades, en principio, que son as encargadas de manter ou de perseguir o crime, se convirten nos principais criminais, non? Hai que ter en conta tamén o papel importante da Garda Civil, que non só actúa na represión extralegal, sino que tamén axuda ao exército a tomar povos da comarca de Ferrol e en toda Galicia, non? Hai un papel aí militar tamén que hai que... Non só foron militares, non son un alzamento militar, tamén hai que contar a Garda Civil como forza que se une ao exército nesta labor. Imos, se lle parece, centrarnos agora nas vítimas. Está claro que calquera podía ser o obxectivo dos golpistas, pero sí que se dá unha circunstancia, e é que eles descabezaron ou tentaron descabezar o poder político, sindical e tamén eses sectores da sociedade quizáis como máis formados, non? Falo de médicos, xornalistas, mestres e abogados xa desde o primeiro momento, non? Sí, efectivamente.
tiñan moi claro a quen tiñan que eliminar, non? E bastaba con ser militante dun partido ou afiliado a un sindicato. Hai que ter en conta que a afiliación sindical non é como agora, que é unha afiliación sindical libre, non? Ti pode estar afiliado ou non pode estar afiliado a un sindicato, según a túa conveniencia, a túa decisión. Na República había unha sindicación obligatoria. Había que estar sindicado para ter un traballo, non? Traballo por contrato ou asalariado, non? Ou de funcionario ou de que fora. Neste aspecto se eliminaron, por exemplo, agrupacións socialistas ou de izquierda republicana, que eran os partidos que máis implantación tiñan, pero tamén grupos galeguistas. Se persiguiu a simple militancia, non? Podías estar nunha lista negra simplemente por ser militante dun partido que nese momento era legal. Xosé Manuel Suárez Martínez é autor, entre outras cousas, do libro 1000 vítimas da represión franquista na comarca da Coruña, e aí pon nome e apelidos ás persoas asasinadas polos golpistas nestas áreas. E entre esa longa lista de asasinatos atopamos o primeiro alcalde republicano de Ferrol, a Xaime Quintanilla, ou tamén a López Bouza, que foi foi presidente da Deputación da Coruña, un dos que acompañou a Castelao a entregar o proxecto do estatuto, non? Que se sabe sobre as circunstancias das súas mortes? Bueno, sería un pouco prolixo contar exactamente as mortes de Quintanilla e López Bouza. Foron nun grupo a mediados de agosto e é sintomático como é paradigmático como intentaron esconder este feito nun intento de fuga, non? Nun intento de fuga nun monte de San Felipe, poñen, cando en realidade foi unha saca de presos que estaban presos no Arsenal. Creo, teño confirmación casi que estaban no Plus Ultra, nun barco que estaba sendo utilizado como prisión, e os foron a matar simplemente de noite nunha desas sacas que hai casi diarias en agosto, e justificaron en que fora un intento de fuga ou de intentar escapar e que che dispararan, pois xa estaba totalmente justificado. E o justificaron con notas na prensa, non? Vostede explica nun dos seus traballos e faise eco dunhas declaracións de Castelao onde dicía que quizáis o proxecto do Estatuto do 36 foi como a pinga que rebordou o vaso, non? Antes unha España rota que unha España roxa, dicía, non? Sí, claro, efectivamente, vamos a ver, o proxecto de Castelao, o do proxecto do Partido Galeguista, a condición de por que entrou o Partido Galeguista no Fronte Popular, foi que o Fronte Popular en Galicia colleu como condición, o sea, como aceptou como condición do Partido Galeguista que se aprobara o Estatuto de Autonomía. Neste aspecto, Castelao tiña claro que o nacionalismo español vía como un perigo absoluto, casi tan máis que o perigo vermello, o perigo rojo, o perigo dos nacionalismos periféricos, non? A medida que avanzaba a guerra, a poboación carceraria en Galicia, tamén en Ferrolterra, foise multiplicando. Foronse habilitando espazos como cárceres. Algúns eran centros penitenciarios provisionais e vostede se refería en barcos, non? En barcos era onde metían os presos, non? Sí, é que houve unha eu non sei, o que escoita, non? O que nos escoita, había que facer unha comparación, non? O golpe de Estado de xullo de 36 foi un exemplo para os golpes que despois suceden en Latinoamérica, en América Latina, en Uruguai, en Chile, en Argentina, non? Esas detencións masivas de militantes de partidos da esquerda, de anarquistas, de republicanos, hai que tener en conta os republicanos, estamos falando de republicanos me refiro á izquierda republicana e a Unión Republicana, que eran partidos burgueses, digamos, sucedeu eso, non? Que tuveron que improvisar, había tantos detidos, había centos de detidos a finais de xullo na comarca que non tiñan onde metelos. Entonces, por exemplo, no Plus Ultra era un barco da Compañía Transmediterránea, era un barco comercial de pasaxeiros.
e utilizaron mercantes apresados como Genoveva Fierro, e despois utilizaron a antigua prisión da Escollera, que era unha prisión militar, o Castelo de San Felipe, que tamén era unha prisión militar, pero meteron a civis aí, non? E nese aspecto, non? Que houve moita improvisación e esas cárceres, o grave é que en principio era para custodiar os detidos en espera de xuicio, pois estaban abertas á intervención do xefe de policía, que era un comandante, un capitán de artillería, e do delegado de orden pública, que era un garda civil, un teniente de garda civil. Comeza a guerra como teniente, termina como capitán, que é Victoriano Suances, que é unha familia de pata negra da Marina. Na comarca de Ferrolterra e o Ortegal, as execucións onde se realizaban? Vamos a ver, en Galicia hai un feito moi claro que se utilizaban os cementerios como lugares de fusionamento deses paseos nocturnos, desas execucións extralegais que falábamos antes. E porque era forrar, era economía de esforzos. Era máis práctico, claro. Máis práctico, sí. E entonces son aquí na comarca de Ferrol o antigo cementerio de Canido, que desapareceu, xa hai un instituto, e o cementerio Serantes, e Narón o cementerio do Val, non? Pero hai pequenos cementerios, casi pequenos cementerios repartidos por toda a xeografía, nos que ao mellor hai algunha execución, non? Normalmente eran de pequenos grupos, non? Pero, por exemplo, no cementerio Serantes fusilaron, pasearon, porque foi sin sentenza, pois a 42 tripulantes e pasexeiros dun barco mercante que levaba carbón de Xixón a Bilbao, e simplemente por eso, por levar carbón, se considerou un suministro de guerra e os mataron. E mataron os 42 en 3 días, a 14 por día. Hasta ese punto chegaba o cálculo de economía, de esforzos. E outros, o que iba a decir é que o que eran as execucións legais, pois sucederon no Arsenal, sobre 150 execucións ao longo da guerra e da posguerra, e no Castelo de San Felipe, aproximadamente a mitad que no Arsenal. Ainda que pareza mentira, algunha destas vítimas conseguiu escapar. Estes días ainda podíamos ler nalgún xornal o caso de 3 presos, non, da zona de Ferrolterra que non quedaron ben mortos, non? Sí, efectivamente. Bueno, desos 3 hai dous, Fojo de Neda e un mestre de Valdoviño que chegou á súa terra e convirteuse en policía, fixo a guerra, despois foi policía e ocultou hasta a súa familia todo o que lle pasara. Sí, estes dous, o de Neda e o de Valdoviño, foron mal fusilados, pero recibiron disparos, máis ou menos feridos e tal. O pase que os deron por mortos. O caso do outro, de Ortigueira, de Antonio Otero, é que logrou escaparse dicindo que molestaban as zocas. Entonces parouse un momento, deixaron pararse para que quitara as zocas, ou non sei que fixo, botouse a correr e no medio da noite non puideron dar con el. A imaginación o poder. Sí. Dígame, Xosé Manuel, e vostede que pensa cando escoita certos deputados poñer en dúbida que en cárceres franquistas como a de San Simón se produciron asasinatos? Me sorprende, ou é un reflexo de que hai unha mala información, porque además están publicadas moitas cousas, pero bueno, as institucións as que favorezan este movimento, que non é máis que de principio de coñecemento histórico. Despois hai, claro, unha cuestión de dignidade das vítimas, pero bueno, penso que as institucións neste aspecto teñen que ter un consenso. Temos que saber claramente na nosa historia que estivo a favor da democracia e que estivo en contra. Pois Xosé Manuel Suárez, historiador, foi un auténtico prazer pola miña parte. Moitísimas grazas por aceptar o convite e por pasarse por aquí. Un saúdo. Un saúdo, moitas grazas.
Entre as 715 persoas que foron asasinadas en Ferrol durante os primeiros meses da guerra figuran o que foi o primeiro alcalde republicano de Ferrol, Xaime Quintanilla, e José López Bouza, presidente da Deputación da Coruña. José López Bouza foi unha figura clave na vida política e sindical da cidade. Entrou en contacto co movemento obreiro na Arxentina, a onde emigrara de mozo na procura dun futuro. Con 21 anos regresou á cidade departamental. As autoridades do país austral votárono por consideralo un perigo para a orde pública por mor das súas ideas anarquistas. En Ferrol comeza a traballar como obreiro na Sociedade Española da Construción Naval e a participar tamén activamente nas protestas. No ano 1915 encarcerado por promover a convocatoria dunha folga xeral entre os seus compañeiros do sector. 3 anos despois, afástase do movemento obreiro e do anarquismo e comeza a militar no republicanismo e na masonería. Coa chegada da Segunda República, López Bouza ocupa postos de responsabilidade tanto no seu partido, na Federación Republicana Gallega, como na Administración, primeiro como gobernador civil de Ourense e despois como gobernador civil de Lugo. No ano 32 renuncia ao cargo e regresa á súa cidade. 2 anos despois intégrase en Izquierda Republicana e tras as eleccións do 36 noméano presidente da Deputación da Coruña. Comeza entón a facer campaña prol do Estatuto de Autonomía. Co estaurido da Guerra Civil paralízase o proceso estatutario e José López Bouza regresa a Ferrol. Fanlle consello de guerra e condénano a 30 anos de prisión. Pero unha noite, os fascistas collérono xunto a outros veciños e asasinárono a sangre fría no cemiterio ferrolán de Canido. Aos poucos días matan o seu cuñado, a Miguel Mendiguchía, deixando unha familia desfeita polo fascismo. Carmen Mendiguchía, benvida. Hola, boas tardes, Nuria. Cales foron as circunstancias das mortes de Miguel Mendiguchía e tamén de José López Bouza? Sí, para explicar así un pouco rápido desde o principio, Miguel, o meu avó, era militar de Infantería de Mariña, ben destinado a Ferrol, e aquí coñece a miña avoa, de Carmen López Bouza, que era a irmá mediana, o sea, o seu irmán maior era José López Bouza, un home que sempre desde moi xoven estuvo pues, metido moito na política, na vida cultural, na vida social, moi preocupado en todo iso. Os dous ten as mesmas ideas republicanas, a parte de cuñados e familias, pues eles son moi amigos. Ademais, cada un deles, ten 6 fillos. Cando a República se proclama en Ferrol, un día de moita ledicia para a familia, os dos acuden hasta o Concello, que daquele estaba no cantón, o edificio, había tanta xente que non poden chegar ni ao Concello, mi tío avó, López Bouza, iza a bandeira republicana no palco do cantón. Despois, meu avó, que era militar, non sei se sabes, pero hai unha lei que le llamaban la lei da hazaña, que os militares que querían, debía haber un exceso de militares en España, podían acollerse ao retiro. O fain bastantes militares, entre eles meu avó o fa. Entonces el entra no Partido Republicano Galego, igual que López Bouza, no ano 32 e por aí, e forma parte da directiva en Ferrol, e que máis tarde será Izquierda Republicana. Izquierda Republicana, que en Ferrol será el presidente López Bouza, ¿no? As eleccións do ano 1936, Carmen, marcan un antes e un despois na traxectoria vital de López Bouza e de tantos como a eles, non? El entra na Deputación da Coruña, tamén comeza a traballar activamente na campaña de promoción do Estatuto. De feito, el presidía a comisión que levou o texto ás Cortes Españolas. Que significaba para el ese proxecto estatutario?
Pois creo que se implicou moitísimo. El, como diste, pois daquela 1936, en febreiro, cando ganan as eleccións ao Frente Popular, el participa moito na campaña por lo estatuto, por lo que lín, pois, con Bóveda, con Castelao, tamén con outra xente de Ferrol, con Fernando Carballo, que era o presidente do Frente Popular. Entón, como ben dices, o noman presidente da Diputación da Coruña, presidente de la entrega do Estatuto a Madrid ás Cortes. En xullo estaban exultantes todos en Madrid entregando o proxecto estatutario. Va Anxe Casal, o alcalde de Santiago, que va como vicepresidente tamén do Estatuto, entregan ali a Castelao. Están os parlamentarios, va con o alcalde de Betanzos, máis xente de Galicia, ¿no? Entre eles tamén o acompaña Antonio Deza, que era ferrolán, é moi amigo de Izquierda Republicana, era o secretario. Entón están en Madrid o 18 de xullo. E empeza a guerra. Empeza a guerra, cando empeza o golpe de Estado. En Madrid, dícese na familia, non sei se foi así, pero na familia sempre díxose que Castelao e outros desaconsellan que non se movan de Madrid, que esperen un pouco a que pasen unos días a ver que pasa, a ver se a cosa va moi en serio, se non, pero eles deciden que non. El dice que é o presidente da Diputación da Coruña, que ten que volver e que, lóxicamente, a súa familia está en Ferrol. E como sería esa viaxe desde Madrid a Ferrol co país en guerra? Non sei se ten comentado algo na familia. Sí, volven ao coche oficial, lóxicamente, da Diputación, acompañado de Antonio Deza, do chofer, creo que tamén vai o alcalde de Betanzos, non sei se algunha persoa máis, saen de Madrid e sei que pasan por Valladolid, por León. En León lle consiguen dar un salvoconducto para que poda seguir facendo viaxe, chegan a Coruña, creo que é o 19 de xullo de noite, e ali durmen. O 20 de xullo, pola mañá cedo, ás 9:30, unha cosa así, el va á súa casa. Eso sí, o que o contan os seus fillos. O primeiro que fai é visitar a súa familia. Despois deso, sobre as 12, vai ao Concello. E ali se presenta o alcalde Antonio Santamaría, que era o alcalde daquela en Ferrol. O meu avó, a pouco tempo, media hora despois, 12:30, tamén vai para o Concello. Ali está o alcalde, ali o teniente alcalde socialista tamén Morgado, o presidente do Frente Popular Fernando Carballo, que ademais era funcionario municipal porque era xefe de arbitrios, o resto de, vai varios concelleiros socialistas, Rincón, que era un empregado municipal, e allí tamén o policía municipal, guardias, mariñeiros, cabos, e xente de Ferrol que van ao Concello a enterarse de que está producéndose un golpe de Estado. E a ver tamén se hai ordes do gobernador civil ou de que pasa ali, non? Entón, se atopa moita xente ali no Concello. Pero as forzas de artillería en Ferrol, claro, van ao Concello, eles non teñen casi armas, consiguen, por lo que sé, unhas pocas armas que Rincón consigue na comisaría de policía de Ferrol, algunos mariñeiros que supoño eu que estarían armados e pouco máis. Non poden facer resistencia ás tropas de artillería. Entón, ao día seguinte, 21 de xullo, entréganse todos. A entrega, en teoría, sería que non habría represalias. Lles prometen que se entregan as armas que había ali e entreganse todos os que están ali no Concello. E que pasa entón? Pois a partir de aí son detidos no cuartel de artillería. E ali están detidos o alcalde de Ferrol, Antonio Santamaría, o teniente alcalde Manuel Morgado, 3 concelleiros creo que son socialistas, o que dixe o presidente do Frente Popular Fernando Carballo, Juan Rincón, un concelleiro de Unión Republicana, Pérez Lago, que creo que está enfermo, entonces está hospitalizado e non está no cuartel, López Bouza e o meu avó. E para onde nos levan, Carmen?
os levan para o cuartel de artillería, para o que aquí le chaman o baluarte. E ali están na cadea e forman unha causa, un consello de guerra contra eles, contra eles 10. Interrogan moitísimas máis xente, por suposto, máis de 100 persoas, unha causa aparte, pero a estes 10 son os que forman o que lle fan o consello de guerra, non? Unha cousa curiosa que vendo posteriormente é que en este Consello de Guerra unha cosa diferente é que hai unha defensa civil que nunca vin despois, o sea, eles os defenden dos abogados civis que me gustaría nomear porque penso que en aqueles momentos tan difíciles que dos abogados atreveranse a defenderlos. Foi todo un acto de valentía. Foi todo un acto de valentía. Efectivamente. Entonces, a meu avó, a meu tío avó, Morgado, Fernando Carballo os defende Florentino González Villamil. Ao alcalde, Santa María, Rincón e aos outros concelleiros socialistas os defende Antonio Quintana, que ele era socialista. Os interrogan, eu len a causa, meu avó declara o 24 de xullo e despois outra vez o 31, os demais tamén. El simplemente dice que acude ao Concello ante os rumores de que hai un golpe fascista para poñerse ao servicio do alcalde e lle preguntan se milita en algún partido, el dice que sí, que en Izquierda Republicana. Le preguntan se es masón, porque tenían esa obsesión da masonería preguntarles a todos. El non é masón, meu tío avó López Gouza sí que pertenecía a logias masón. El dice que cando o alcalde lles dice que se entreguen, les prometen que non vai haber represalias. Tamén lles dice que pertenece á directiva do Frente Popular de Ferrol e que é algo legal, que era o tesoreiro e que non hai máis cousa. E o caso é que son condenados, non? Son condenados 4 deles, o alcalde, Rincón, Morgado e Carballo, son condenados a morte. Os demais son condenados a cadea perpetua. Sí, o que lle chaman os 30 anos de cadea, non? Exacto. Antonio Santamaría, ao alcalde e Rincón, logran escapar da prisión. Por unha finestra, escapan os dous, quedan por ali todo o que é a guerra escondidos, xente que se ayuda de casa en casa, e máis tarde escaparán nun buque que sale do Porto de Ares con moita máis xente camiño a Francia. A Carballo e a Morgado, na madrugada xa mismo de que os dean, o sea, que os dicen que a condena a morte, ao día seguinte de madrugada, aos dos os fusilan. Eles siguen o 12 de agosto na prisión militar, os volven a Baluarte, a prisión militar, pero no 14 de agosto, o sea, 2 días despois, meu avó e meu tío avó son trasladados ao que lo chaman a prisión desta cidade, que exactamente eu non sei a que se referen, falando con outros historiadores, pode ser que os levaran a buque plus ultra, que servía de prisión onde estaba moita xente que nin suicio ni nada, se iban a buscar a casa, os levaban ali, pero non o sei. Solo sei que no momento que hai ese traslado por orden gubernativa, que eu vou a decir, de Victoriano Suárez, delegado do Orden Público, que era capitán da Guardia Civil, que facía estos traslados continuamente de xente que iba a buscar a casa por orden del, e tamén orden de capitán Pagola, que o nombran xefe superior de policía. Estas dos persoas, pois, es constantemente ordes de ir a búsqueda de personas a casa, de personas a tal, para asesinarlas. E unha noite sacáronos de prisión? Sacáronos de prisión, da prisión militar, onde estaban eles, eu teño o papel que é o 14 de agosto o traslado, e o 25 de agosto levan a meu avó ao antigo cementerio de Canido en Ferrol, e ali o asesinan, xunto a outras 17 persoas máis. O sea, 18 persoas nesa noite. 5 días despois, o 30 de agosto, fan o mismo con José López Gouza, e tamén o levan ao antigo cementerio de Canido, con outros 17 persoas máis tamén fusiladas. En que condicións quedou a familia nese momento, despois deste durísimo trago? Pois quedan viudas, cada unha con 6 fillos,
miña avoa daquela vivía o seu pai, entonces económicamente, aunque lle pode, pois lles pode axudar, pois axuda no que pode, pero a parte de odor que tenían, que non me lo podo imaginar, que en 5 días maten a teu marido e maten a teu irmán, o único irmán que lle quedaba, pero aparte deso, pois claro, o pensas en Ferrol, unha cidade pequena, estar escoitando que cada día, como te vas enterando, que van matando a máis persoas, a tantos que conocerían, a tantos que serían amigos, e que ademais ela queda como viuda, pero viuda dun rojo, irmán, pero irmá dun rojo. Tomaron represalias con ela e co resto da familia? Eu da familia de meu pai non supe nada se tomaran represalias. Da familia de López Bouza, sei que eles, a muller tiña familia en San Felipe, e deciden irse para ali e salir un pouco da cidade. Eles vivían na Praza das Angustias e sei que continuamente entraban na súa casa a registros continuos, a romperles papeles, a quemarles libros, o sea, eso sí que o sei. Da familia de meu avó, eso non o sei. O que sei é que ao pouco tempo o irmán maior de mi pai, Miguel, que tamén se chamaba, pois ten que ir ao Mobilizan. Ten que loitar contra as tropas, con as tropas franquistas. Contra os republicanos. Claro, contra a República, que tamén pensou duro que será. Eso mismo lle pasa aos 2 fillos maiores de López Bouza, que ten que ser moi duro. Os 2 fillos de López Bouza conquiren pasar ao bando republicano e loitan con as tropas republicanas. A familia Mendiguchea queda rota pola guerra civil despois do axustizamento de Miguel. Como conseguiron sobrevivir aos 40 anos de franquismo posteriores? Pois eso creo que é moi interesante porque creo, falando con familiares e con moitos familiares máis ou menos, cada uno, pero tenemos moitas cosas en comuns. E unha cosa que hai en común é o silencio. O silencio durante anos sobre o que pasou. En algunhas familias o silencio foi moi longo, en outros máis corto, pero moitos é o silencio a esos feitos e ao que pasou, non? En caso da familia de meu pai, tan pronto acaba, remata a guerra, meu pai e o seu fillo, o seu irmán, perdón, máis xoven, os dous van internos a Madrid, al Colegio de Huérfanos de la Armada, porque por lo menos que pudieran acabar de estudiar o bachiller e que pudieran comer, porque o que sí sempre recordaba meu pai era a fame que pasaron durante a guerra. Estudiaba no Instituto Cervantes de Madrid. Entón, eu me imagino que, claro, estar en un colegio de huérfanos de la Armada cando meu pai era capitán de infantería, pero de republicán, tuvo que ser moi duro. Meu pai dese colexio nunca quiso falar nada. Como outra anécdota que triste, pero por llamarla anécdota, por exemplo, a irmá maior de meu pai, quedan en Ferrol con miña avoa, as fillas, ela moi nova, ten un novio militar do exército de terra que ven destinado a Ferrol, empezan a salir, o que chamaban daquela que acompañaban e tal, enseguida el o chama ao xefe militar e lle di, mira, é filla dun capitán, sí, pero é dun capitán rojo. Por lo que tanto non te queremos ver outra vez con ela. E así foi. Despois da experiencia que me estás relatando dunha familia rota pola guerra civil e polo franquismo, non sei que pasa pola vosa cabeza cando escoitades a algún partido político poñer en cuestión os crimes do franquismo. Pois mira, a mí me ponen dos nervios. Que te voy a decir? Es algo que me indigna totalmente e non o podo, comprender. Porque sempre penso, un partido pode ser de dereitas, claro que sí, pero compara con a dereita francesa, con a dereita alemana, con a dereita tal. Eles tenen que condenar a dictadura
Eles tenen que condenar o franquismo. Non pode ser que fai poucos días se faga en Madrid un homenaxe, bueno, un tipo de homenaxe a Bóveda e ao militar Fortes, e ali non está o presidente da Xunta, ali non está o conselleiro de Cultura. O ano do franquismo e o PP dice que eles non queren participar en iso. Entón, claro, pasan anos e ves que eles non siguen sin asumirlo. O sea, siguen apoiando a ditadura franquista e siguen apoiando todo o exterminio que pasou de xente que nada máis que loitou por a liberdade e por a legitimidade dunha república que era lexítima. Pois Carmen Mediguchea, moitísimas grazas por compartir con nos a vosa experiencia, esa experiencia durísima. Unha apertiña. Vale, gracias. Aún escucho el tañido de campanas en todos los pueblos de España y me atrevo a confesar que ha quedado en mi memoria detenido para siempre ese ojo descompuesto de la muerte. Porque la guerra civil no la olvido, la postergo. Con infinita paciencia voy pesando cada año como se pesa el maíz, pero muchos han creído y todavía lo creen que el exilio es la boca del infierno. Y los que fuimos lanzados allí viviremos la terrible dispersión, la angustiante soledad de la espera de un retorno que no llega, la perdida juventud y el terrible deterioro de una vida que se va. Este é o pouso que deixou en José López Fernández o fusilamento do seu pai, José López Bouza. José tiña tan só 18 anos cando estourou a guerra. El, que empezara como ilustrador con 15 anos, acababa de regresar de Madrid, onde completara a súa formación como pintor e onde se empapara do ambiente bohemio da capital. O momento non podía ser máis propicio. Achegábase a campaña prol do Estatuto de Autonomía de Galicia e el tamén quixo participar. Deseñou un dos cartéis que percorreu as vilas e cidades galegas pedindo sí o texto estatutario. Estaba asinado co pseudónimo de Zeus. Tras o referendo, o pintor contaxiouse do ambiente de euforia que reinaba na cidade e tamén no seu fogar. Pero a detención e posterior encarceramento do seu pai deixa o desfeito e tras contactar con Castelao e Casares Quiroga consegue un posto de debuxante na subsecretaría de propaganda do Exército Republicano. A partir de entón, abandona o seu apodo de Zeus e sustitúeo por José López Bouza, en homenaxe a seu pai asasinado. Rematada a guerra, o pintor é perseguido. Refúxase coa súa nai en Barcelona, pero a opresión que sentía era tal que optan por abandonar España e exiliarse no Brasil, onde chegan no ano 1952. No 70 regresa a España. Despois de pasar unha tempada en Francia, volve a Ferrol e morre en Madrid aos 78 anos de idade tras ser recoñecido internacionalmente polo seu traballo e despois dunha vida persoal marcada pola experiencia traumática da guerra. Queremos achegarnos agora a figura de Xaime Quintanilla, o último alcalde republicano de Ferrol, médico de profesión, autor teatral e impulsor do Estatuto do 36. En agosto de 1936 foi detido, foi encarcerado e fusilado. Ana Romero é historiadora e membro da Real Academia Galega, autora xunto a Carlos Pereira do libro Xaime Quintanilla Martínez, vida e obra dun socialista galeguista ao servizo da República, que ademais foi Premio Luís Tilbe de Investigación e Divulgación Histórica. Ana, benvida. Hola, que tal? Boas tardes. Os fascistas foron a por el ata en 2 ocasións no verán do 36, non? Cales foron as circunstancias que rodearon o arresto, encarceramento e posterior fusilamento de Xaime Quintanilla? Bueno, pois un exemplo clarísimo de odio. Primeiro foi detido na casa, despois o liberaron e ao cabo duns días o volveron a arrestar, o mandaron o barco ali atracado en Ferrol, el Plus Ultra, e, bueno, pois sin previo aviso, o día 17 de agosto sacaron a él e a 14 compañeros que estaban ali no Plus Ultra e os fusilaron.
Exactamente, non sabemos o sitio, sospeitamos que na propia tapia do cementerio, pero bueno, se comentaba que quizá os levaran ao Castelo de San Felipe, non está claro. Quintanilla foi o obxectivo dos golpistas pola súa militancia política, claro, foi membro das Irmandades, un dos promotores do Estatuto de Autonomía do 36, un home moi perigoso para eles, non? Totalmente, e sobre todo alcalde entre o 31 e o 34 e un home pois moi convencido do que había que facer dentro da actuación deses tres campos que el reunía como poucas persoas, que era republicano, pero nacionalista e socialista, tres cousas que non era fácil combinalas, non? Entón levou á práctica desde a alcaldía pois medidas, non facía máis que aplicar a Constitución e as normas republicanas, pero claro, para os futuros fascistas eso era absolutamente imperdonable. Claro, el rematou o seu mandato no ano 34, chegou o Vieino Negro, foi destituído. Porque acusaron de pouco belixerante cos manifestantes da Revolución de Outubro, ¿no? E tentaron implicalo nas revoltas, ¿no? E incluso manchar o seu nome. Sí, efectivamente, pero sobre todo van a decir, o cesaron por lo menos é o que din os papéis, por excesivamente blando, ¿no? Na represión que debería, según, en fin, as novas autoridades dos urdidos do Bienio Negro, non? É dicir, foi blando, digamos. Tens escrito moito sobre a vertente política de Xaime Quintanilla, pero ademais dicía algo antes na presentación que era médico de profesión, creo que se criara nun hospicio e chegaron a bautizalo como médico dos pobres, non? No, hospicio non, que bueno, que nos conste non. Non, tivo problemas cos pais, porque, a ver, si ele é bautizado co nome de nai, como solteira, e de feito, si, mentre estudia no instituto é Jaime Antonio Martínez, pero logo no ano 7 o pai o recoñece, e a partir dese momento é Xaime Quintanilla Martínez. Entón, bueno, hai un pequeno problema, pero no hospicio non nos consta que estivese, debía estar atendido pola nai. Entendo, e era unha persoa moi querida, por iso que comentaba, non? Porque atendía de balde incluso os necesitados, non? Bueno, incluso me comentaban as netas que en algúns casos non só non cobraba, sino que deixaba unhas moedas debaixo da almofada dos que atendía, non? Sí, é un hombre xeneroso, seguro, como tantos médicos ilustrados republicanos da época, non? Aquí pensa que, bueno, un pouco antes, pero temos a Costales, temos al médico Rodríguez, son estes médicos moi humanistas que ante a dor e a miseria se compadecían. Un home moi querido na cidade de Ferrol, unha figura política imprescindible, pero ademais Xaime Quintanilla tamén foi autor teatral, director da revista Céltiga, colaborador de moitas publicacións da época, non? E actor el mesmo, non me pode... Sí. Ele sale ao escenario representando como no papel estelar dunha das súas obras, da única que se representou, que foi Donosiña, se non recordo, sí, Donosiña, no Teatro Jofre de Ferrol, o sea, imagino a expectación que debió contentar. Sí, logo escribe, dirixe, moi aficionada á música, facía moitas críticas de crítica musical, preside Toxos e Flores e este outro coro, como se chama, Bairiños da miña terra, moi aficionada á música, e agora estamos vendo que moito máis do que imaginábamos, sobre todo a partir desta última investigación que acaba de facer Carlos Pereira, que ahora vamos a publicar na revista Cornide, que durante a etapa de estudiante en Santiago, bueno, él pasa por Valladolid, por Madrid, pasa por varias universidades, e decimos, que mal estudiante, que raro. No, mal estudiante, bueno, o se ocupaba o tempo en outras cousas, porque acaba de descubrir somente do tempo de estar en Santiago, é dicir, entre 1911 e 1917, 141 artigos na prensa. Non o podo creer. O sea, pois sí, nos tiñamos noticia de algún, porque sobre todo en esa época mostrase moi anticlerical, contra ese Santiago sobre o bispado, a Igrexa Católica, bueno, é durísimo, ¿no? E entón sabíamos de algúns artigos e sobre todo das críticas que lle fan outros periódicos a varios artigos de Quintanilla, bueno, que costaron multas, sí. Vaya,
E cal é tiña a que andar temática, cambiando. fundamentalmente? Moi variada, pero hai temas de carácter isto que te digo, de tipo anticlerical, moito musical, de teatro, moi variados os temas, moi variados. Sí, decir que vamos descubrindo, a medida que van subindo, porque ás veces é moi difícil localizar toda a prensa, ¿no? Pero a medida que van subindo as webs digitales, a verdade é que ampliamos información. Seguro que nos sale máis da época de Ferrol, ainda que xa publicáramos todos os, bueno, que queríamos en aquel momento todos os artigos que publicara sendo médico en Ferrol. Entendo. Que el vai a Ferrol no ano 17. Por iso está, claro, de 17 ao 36 son 20 anos de profesión en Ferrol e por iso moita xente pensa que é de Ferrol. Non, Pero non el era de naceu na Ferrol. Coruña, é de Coruña, da Rúa Torreiro, naceu aquí, sí. Quintanilla foi asasinado antes de cumprir os 40, deixou tras de si un legado imborrable, podemos dicir, non? Cree vostede que recibiu o recoñecemento que merece, tanto por parte dos seus veciños como da cidadanía galega? É suficientemente coñecido Xaime Quintanilla? Pois na Coruña non, evidentemente, por non ter nin ten rúa, nin ten nada. En Ferrol sí que lle puseron nome a unha rúa, ten monumento nos cantóns, ten placa no cementerio, xunto con todos os fusilados aquel día. Agora o seu nome figura en ese último monumento que se fixo en Ferrol en Canido ás vítimas de Ferrolterra, pero na Coruña nada. Na Coruña é unha débeda que a cidadanía ten con este personaxe, sí. Eu non sei que pensa cando ve a políticos cuestionar os asasinatos franquistas nas prisións. Non sei que se lle pasou pola cabeza. Pois mira, non sei que palabra utilizar, pero en calquera, non sei, a primeira que se me dá rabia, non sei, é dicir, negar as evidencias tan palpables, a historia, pretender modificala, cambiala, darlle a volta ao que non se pode dar, en fin, non sei ni como calificarlo, é demencial. Pois Ana Romero, foi un placer tela aquí conmigo, ademais teño que dicir que foi a directora do meu instituto do Monte do Asmoso, que estou moi orgullosa, así que moitísimas grazas por pasarse por aquí para, bueno, pois polo menos para contarnos un poquiño máis, non, sobre a vida desta persoa, de Xaime Quintanilla. Sí. Unha vida curta no tempo, pero intensa. moi intensa en actividade, moi intensa, sí. Ana, un placer, unha aperta. Igualmente, gracias, esta outra. E rematamos coas actividades programadas en Galicia co Gallo do Ano Castelao. A Xunta inicia no Instituto Castelao de Vigo a programación escolar impulsada nos centros de ensino co obxectivo de dar a coñecer entre a rapazada a vida e obra do autor de Rianxo. En total vanse organizar 13 accións como esta de aquí a final de ano. No acto de Vigo, o presidente da Fundación Castelao, Miguel Anxo Seixas Soane, referiuse a Castelao como símbolo de Galicia. Castelao é o símbolo de Galicia e como tal foi enterrado en 1950 en Buenos Aires nun acto que foi apoteótico. Estades aquí hoxe celebrando a Castelao porque Castelao convócanos, porque Castelao únenos. Estamos aquí celebrando a Castelao porque Castelao fíxonos galegos. E no vindeiro capítulo, a represión na comarca de Celanova. A avoa sacaronna da cárcel, non lle dixeron nada á familia, con unha rapaza que se llama Torres, que pertenecía ao UGT, sacaron as dúas cerca de Xinzo, nun trozo da carretera que lle chaman as Lamas. Pois aí pegaronlle un tiro e deixaronnas botadas na carretera hasta que a encontraron o día seguinte pois aos paisanos do pobo. Os presos que estaban dentro do mosteiro pois os iban paseando por toda a comarca. Causaba un efecto a primeira hora da mañán tremendo porque a xente erguíase para traballar cedo e se topaba co espectáculo de cadáveres nas cunetas. Eran nais, irmás ou mulleres que protexían as súas familias, os seus homes que estaban no monte e entón capturábanas a modo de chantaxe para poder localizar os seus obxectivos. Todo isto e máis aquí, en A Ferida Aberta no 36. Ata cando queiras.
A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.